entraba a estructura económica, dixen que sí, e aí empezou a ver caballero. Na mesma promoción que Emilio Pérez Touriño, que Alberto Meixide, que o Viña, Ángel Viña, o urbanista que foi, que Pancho Candela, que Xaquín Arraiz Corbacho, toda esa foi a primeira promoción de económicas. Era un alumno moi brillante, fixera Altos Náutica, e foi moi brillante despois, e efectivamente apoyamos na facultad para ese primeiro a Essex e despois a Cambridge. E no ano 76, estando en Cambridge, foi Emilio Pérez Touriño, tamén estaba no ano paseando por Gran Bretaña, foi Emilio Pérez Touriño a Cambridge e fichou no PC. Duraron hasta 80. O resto xa coñecedes vos. E no 72 foi dos detidos, cando foron os Cristos en Vigo, as folgas obreiras, e as folgas de Ferrol, e os mortos da Ponte das Pías, e en Compostela a Universidade absolutamente loita, e a Facultade Económica estábamos en Fonseca, en estado de sitio, coa policía ali ao lado, no campo da leña, a comisaría e os grises, e nós, algúns profesores, nos despachos que estaban atrás, daban ao campo da leña, como me chamaban, aos estudiantes porque nos facían imaginarios. Por exemplo, vixiábamos nós a policía. E en canto había un movimento da policía, avisaban e eu estaba de cano en funcións, entonces decía aos vedeles que había que pechar as portas. Pechábamos as portas a cada canto. Os vedeles eran daqueles guardias civiles reconvertidos, algúns se repoñían, se decía, ou pechan as portas ou usted vai ao trullo seguro. E nese estado de sitio empezaron a deter xente e algúns empezamos a ir a avalar aos estudiantes, non? Os estudiantes detidos e liberados por avales de algúns catedráticos que demos a cara. Foi a ver caballero. Tanto, teño un enorme aprecio, porque teño lembranzas entrañables.